Esta mañá presentábase unha nova edición do Trail de Outes, a proba incluída no calendario do circuito Trail Series, organizado por Arousa Natureza e Ocio, terá lugar o domingo 17 de marzo. Será a segunda despois da celebrada o pasado mes de xaneiro en Porto do Son. Como ven sendo xa habitual neste tipo de probas, incluirá dous circuitos, un longo de 25 km e outro máis curto de 16, ademais dunha andaina. Temos unha distancia de 16 km, un pouco máis agreste, máis bruta, por sendeiros máis técnicos, con mellor con pedra máis rota, e bueno, sempre buscando tamén un pouquiño a velocidade que se imprime a esas probas máis cortas, non? Ten un desnivel de 750 metros positivos aproximadamente. E logo está xa a distancia longa de 26 km. Xa é unha distancia pois cunha enjundia con, podese chamar, de medio fondo, de máis de medio fondo, e xa onde a xente non a enfronta a modo de velocidade, senón máis resistencia. E aí sí, aí a proba xa ten casi 1200 metros positivos. Unha das novidades deste ano será novamente o cambio de trazado. Despois de percorrer anos anteriores as zonas do Freixo e Pontenafonso, a organización decidiu este ano apostar pola serra. Queremos que este ano fixemos unha proba moi interesante, poñemos en valor a Ponte do Ruso, pasa por parte do Camiño de Santiago, pasa por debaixo da ponte de Outes, da Ponte da Serra, que é o símbolo que aparece no escudo do Concello, pasa por Boel. Boel é a vila natal do noso ilustre poeta Añón, onde está a casa natal e o Pazo de Añón. Dende o Concello destacaron a importancia deste tipo de probas, non só pola súa vertente deportiva, senón tamén pola turística, co fin de potenciar a ampla riqueza paisaxística e patrimonial do municipio. Engloba non só o deporte, de feito unha das grandes atractivos para min como concelleiro é o tema da andaina, non só probas atléticas que un sufre, porque xa non se atopa en condicións de facer nada parecido, pero o tema da andaina si me animou moito a levar adiante, a continuar con esta proba que xa se ven realizando desde os anos anteriores. A falla aínda de varios días para o peche das inscripcións. Será o vindeiro luns día 11. O número de participantes ascende xa preto dos 300 atletas. Os interesados poden obter máis información ou inscribirse a través da web www.trailseries.ran.